Moi boa noite, xa estamos a domingo 18, día da Coca, da Festa da Coca, pero non vos impacientedes porque aínda é pola noite, aínda son as 12 e pouquiño, estamos aquí en plena alfombra porque isto mañá será, hoxe nunhas horas será unha alfombra floral fermosísima, así como toda a Rúa Pai Crespo. Así que veña, acompañádeme que aquí comezamos a nosa reportaxe. Coas novas tecnoloxías. Outra vez? Outra vez, Manda. A manda. mí sempre. No, é que é o único que traballas, parece. A min fixerme para traballar. Claro. Que está aí co móvil, o sea, antes era con plantillas, tal, ahora xa vai con Ahora iPad. estamos nun mundo xa digitalizado. Entonces ahora hai que vir con móvil ou coa tablet. Claro. Que estás debuxando? Pois este é o escudo do Celta que querían facer os rapaces. Que pasa que se lles complicou un pouco o chollo e pediron axuda. Isto que é unha indirecta para Caballero, para Mouriño, para que veña para aquí o estadio do Celta. Bueno, pode ser tamén, nunca se sabe. Bueno, que tal, canto tempo levas con isto? Non sei canto tempo levo, a ver que horas son. Pois levo 2 horas. 2 horiñas, caramba, 2 horas dándolle aquí duro. Bueno, e logo outros se encargarán de poñer as flores, imagino. Que remedio. Eu hoxe tocoume madrugar, así que terei que me acostar antes. Estás de camuflaje, pero... Estoy escondida. Pero, pipeite, Mira, sí, sei. Que tal, como estás? Bueno, aquí intentando pues axudar un poquinho as alfombras para así poder que mañá estean pero guapas. tamén estás Hombre, hai que axudando a axudar, claro. Algo de facelas Sí, tamén. sí, a verdade que sí, para despois decir, mira, pois isto a fixena eu, vou pasar por aí. De todos os anos. Sí, intentámoslo, sí, todos os anos intentamos ver. Home, eu son de Vilavella, se non veño a traballar aquí, que mellor, non? É que é nerviosa, pero por la Hombre, mañana. sí, un pouquiño. Máis que nada polo calor que vai facer, Eso te iba a dicir, porque, Sí. vamos, ahora que é, xa fai calor. Efectivamente, temos un poquinho de medo de que, a ver que pasa mañán. Pero bueno, Mañán son menos bailes que o xoves, sí, non? son dous. Son dous. Solo bailamos na Praza de Regojo e despois bailamos na Farola. Xa ali o baile completo, non? Sí, ali o baile completo. Ali vai ser o sudor pleno e duro. Moi ben, pois nada, que Pois collas nada. focos, que descanses Sí, tamén en un Nadiña, xa ir a dormir. Moi ben, e moita sorte para Moitas mañán. gracias. Aí a Cholliño, Isto é un choñiño de... o que falta é o que vai xa. Bueno, aínda queda, pero bueno, anda Marga supervisora por aí, xa sabes. Mira, teño que confesar que eu pasei por aquí, ao mellor serían as 10, e xa se estaba facendo isto, non? Xa teña aí un ademán de croquis, ahora xa ves que... Claro. Cantas horas se pode tardar en facer unha alfombra como esta? Aquí aínda queda, polo menos hasta as 5 da mañá aínda queda. Carai, e logo que mañá non vamos á festa ou... Mañán saímos co Peque, Sí. outra vez na danza, Ah, que xa sabes que vai de danzante. home. Entonces, ás 12 da mañá xa temos que estar aquí outra vez. Parece que vamos dormir pouquiño hoxe. É unha cabezadiña corta. Estamos mentalizados e facémoslo Home, sí, hai que facer contento. eso, Moi ben, pois nada, deixe que sigas a ver se podemos acabar 5 menos cuarto. Vale, bella, Vale. graciñas. Nada, vos. Chao. Hola, que tal? Que tal? Hola. Ben, Estades aí amasando, sí, estamos facendo empanada. con café. Que é isto? Así, flores non son. No hai café. Ah, café. Ah, pero tamén se pode empregar café, entón. Sí, café, resina. Resina. Sí, eso es resina. Cala, aquel. Sí, eso medio marrón. E que máis, ademais das flores, café, resina, algo máis? Sal tamén. De cores, ademais. Sí, non? sí. Bueno, que tal? Parece que estades aquí como aburridas aí un pouco, ou que? Home, levamos tempo. Sí, Levamos ¿no? tempo facendo eso. Bueno, pero vale a pena, non? Despois mira as alfombras rematadas. Xa, e mañán verdo bailar. Xa, mañán. Iso xa non gusta tanto, Claro, pero non pasa nada, non? Xa se sabe que se vai ser así. sí, É a tradición. como todos os anos. Gusta vos a festa? Sí. E cal é o día que máis vos gusta da festa? Non
Non sei. Eu é o primeiro ano que fago alfombras. Ai, sí. Si, son amiga dela e ela sempre fai e me invitou este ano a facelas. Pero a festa sí que viras, non? Si, a festa si, é moi bonita. Aquí estamos. Que tal? Boa noite. Boa noite. Canto tempo levan aquí coas alfombras? Eu tuve un accidente que non levo tú. Tuve un accidente vos reinas aquí. a perna. Ah, vale, que usted está a desfacelas en vez de a facelas. Claro, en vez de facelas, eu tireinas. Bueno, pero nada, bueno, polo menos parouse aquí a... Descarado. Fixen o mal, recupero, Bueno, ben. Vale. Porque logo hai... Pero bueno, non se pode dicir nada porque tampouco sei nada. Bueno, Como pero... non son de... Nada. Non son de aquí? No, de onde é? Son de Vigo. De Vigo. É o primeiro ano que ven Sí, a desfacer as aquí alfombras. sí. Teño ido a Pontareas, pero aquí... E que tal o que leva visto ata agora? Un fenómeno bonito, Sí? precioso. É o que estábamos falando, por iso metín a pata aquí, que é unha pasada, facer isto. Isto é un arte. Ten... Aparte mérito, ten traballadísimo, ten un traballo que isto é... Claro. Hai que admirar a esta xente que fai isto. Bueno, Encantado moi de ben. vir con esta noite e con este día, fenómeno. Moi ben, pois Aquí nada, en Redondela. que van parado para Fala. Palá, que Sí. ainda lle quedan un par delas para desfacer por aí. Veña, moitas gracias. Hola, muy ¿Qué buenas. tal? Bueno, muy bien, muy Estamos a bien. unhas horas xa Los pies do momento. encacharraos, pero ven, ven, sí. Que levades moito tempo aquí Pois supervisando. eu cheguei sobre as 5:30, pero aquí cando cheguei había xente xa, que xa tiña máis ou menos todo pintadiño, todo perfiladiño e os nenos a cos claveliños preparando. Sí. Realmente, cal é aquí a túa tarefa? Eu nada, eu estou aquí con miñas fillas. Eu estou supervisando un poquinho que fagan ben o chollo que están aí colaborando nesa alfombriña dai dos nenos e nada, mirando un poquinho como vai todo, básicamente. Algún pétalo puxemos ou non? No, eu axudei a que dibuixaran ali ao final do Día Mundial do Medio Ambiente, que quede un árbol moi bonito. E nada, é simplemente colaborando cun veciño máis. Hoxe este momento é de ocio, digamos. Como se presenta o día de mañán? Pois caluroso. En principio xa se Temos apunta. entendido que, bueno, que vai ser un día caluroso, pero bueno, agardaremos que este a Bequi, que vaña moita xente mañán tamén a mirar as alfombras e as procesións, por suposto. Primeira festa da Coca como concelleira de Cultura, Sí, non? sí, sí. E cal é a parte da festa que máis che gusta? A mí, en principio, o que é a festa me encanta toda, é dicir, porque o plantexamento que ten aquí esta festa en Redondela realmente é fantástico, porque é de colectivos, de que todo o mundo quere facer e todo o mundo está na rúa e apoiando, e realmente é moi bonita. É unha festa que se mira que, pois eso, moi daqui da vila, colaboran tamén xente que vende as parroquias a facer as alfombras, moi ben, moi ben. Non Me gusta vayamos porque é a moi dicir colaborativa. unha- Non, me gusta todo, realmente, a ver, as danzas teñen o seu peso importante, pero tamén é interesante tamén ver isto, non? Que a xente de diferentes sitios e que pero están aquí todos arremando a hombro e está é bonito. Hola, que tal? Hola, hola. Hola, Toda hola. a familia, toda a familia aquí a poñer flores, non? Toda a familia acabando o gaiteiro estamos, acabar o gaiteiro. Que ben. Isto como é? Que levades toda esta Levamos franxa? a pomba, levamos a gaiteira, este é o gaiteiro, e vai todo para lá. Que ben. Quen deseñou estas alfombras? Isto que pintou no Alejandro, creo que as pintou. Ahora estábamos, o que pasa que a mimosa fixo tanto calor que está moi xacheira, está moi negra. Ten moito xa non está nin bonita, que hoxe fixo moito calor. As flores que estades aproveitando as do No, xoves? no, son novas, totalmente Flor novas. nova. Collidas novas, esta tarde truxemos hortensia azul, a que sí? E rosa. Cara, E rosa, estuvemos desmirtando porque a outra estaba xa moi estropeada. Moi ben. E ti que, estás nervioso para mañán? Mañán... Sí, mira, cortamos las hortensias y tuvimos que sal, Mami, sí, hicimos todo. Eso y eso. Que guai, E mira, mañán vas te vestir tamén da danza? Sí, pero creo que por aquí non van vir. Non. Sí, que van vir, que estuveches hoxe ensaiando Pero o salto. Ah, sí, o sal. Como era o salto? A ver como era o salto. falle como estás a ensayar. Así, Sí, una pierna, así. pierna y otra pierna. Ole, Claro. carai, Porque como el xefe. xa leva, cantos anos levas? 7 anos. 7 anos. 7
anos, Dende o 2010. Carai, con desde 7 2010. meses, xa iba vestidiño da danza. Carai, sí señor. É por iso. Toda unha promesa. Claro. Pois nada, que sigades traballando un pouquiño, tampouco moito, que hai que descansar. Eso para mañá, a procesión, Claro. que vai a facer un día de moito calor.